Bienvenidos todos al segundo capítulo de Conversas. Hoy conversaremos sobre la situación actual de la atención primaria, la medicina de familia y la salud. Para ello contaremos con Estefanía Zardoya, médica de familia en el Sergas. Recuerda, si te interesan todos estos temas, quédate. No olvides seguirnos en nuestras redes sociales donde publicaremos contenido a diario y sin más preámbulos, que comience la conversa. Moi boas a todos, converseiros. Hoxe vamos a conversar sobre un tema moi interesante, como é pois o tema da saúde. Para iso temos a unha invitada perfecta, como é Estefanía. Estefanía, que tal? Como te encontras? Hola, pois ilusionada por ter esta conversa e expectante a ver que Estás expectante por as preguntas que che podo facer? A ver que sale. Pois mira, pois para empezar, gostaríame que para a nosa audiencia que explicaras un pouco, és médica de familia, no Sergas, gostaríame que explicaras un pouco cal é a labor pois da medicina de familia, pois cal é a labor, cal é a tua labor diaria e cal é a importancia da medicina de familia pois no sector sanitario. A medicina de familia é unha especialidade, non? Cando ti fas o MIR, pois podes elexir entre diferentes especialidades e unha é medicina familiar e comunitaria. A labor dun médico de familia, a súa labor asistencial, pois se pode levar a cabo en diferentes ámbitos. Por exemplo, pois eu son médica do PAC de Vimianzo, que é un servicio de urxencias extrahospitalarias. Pode ser médica de atención primaria, durante varios anos fui médica de atención primaria, na área de Ferrol, por exemplo. Tamén pode ser médica do 061, pode ser médica de urxencias de hospital. Entón, a medicina de familia é como a medicina de cabeceira, non? Da primeira consulta, do primeiro lugar ao que vas a pedir axuda, co que che pasa. É dicir, ao final, a medicina de familia é como o primer contacto que ten unha persona cando ten algún problema, non? Despois hai unha parte que é menos coñecida, que para min é unha parte moi importante, que é a parte de comunitaria. Aí o médico de familia tería unha labor máis divulgadora, promotora da saúde, que é unha parte que, por desgracia, pola carga asistencial, pois cada vez, e pola falta de dotación de recursos, pois cada vez se implementa menos. Pero para min é a parte realmente, é unha parte moi valiosa e moi rentable para o sistema sanitario. Cando falas de dotación de recursos, pois supoño que te refirás a que recursos económicos, tamén recursos a nivel de personal, de recursos humanos. Falo de todos os tipos. Falo económicos porque, a partida presupuestaria para a parte comunitaria, eu descoñezo as cifras concretas, pero a realidade das consultas é mínima, si é que existe. Si é que existe no efectivo, porque pode ser que exista no papel, pero eu falo da efectividade deso. Sí. Despois, tamén de persoal cualificado, porque é certo que na formación do médico de familia, a parte de comunitaria, polo menos na área sanitaria onde eu fixen a especialidade, é bastante dependiente do titor que che toque como responsable. Non hai unha formación específica para abordar a parte comunitaria desde a medicina de familia dentro do programa. Que eso nos programas está como máis adicado á especialidade de saúde pública e medicina preventiva, pero en realidade para min o enfoque sería complementario, porque un médico de saúde pública e medicina preventiva non ten en xeral unha actividade asistencial. Entón, pasar da teoría á práctica é un arte. E creo que a medicina de familia aporta a parte asistencial e a parte práctica, a parte de contacto humano, onde o que está no papel se pode ver se pode levar á práctica con persoas de carne e oso. Sí. Pois con respecto a isto, como dices que, pois, eso, a medicina de familia pois é esa parte asistencial, non? A mí leva a pensar cando me pode pensar pois nun médico de familia, non mala corriente,
pois sempre pois non sei, pois en conversacións que salen ou así, como que aos médicos de familia, dentro do sector sanitario, de diferentes ramas, especialidades que hai, é como que sempre como que non se lle aporta de verdade o valor que ten, non? Por comentar, ti non sei se notas isto ou crees que de verdade sí que están os médicos de, bueno, sí, os médicos de familia pois están ben valorados, tanto por parte da xente como por parte do resto de profesionales. Pois, bueno, penso que hai unha cuestión de índole social, non? Eu vou facer 44 anos, miña nai ten 76. Cando miña nai era pequena, o mestre, o cura e o médico eran persoas socialmente respetables. Hoxe en día, nin o mestre, nin o médico, nin o cura teñen un peso social específico polo feito de selo, non? Entonces, hai como que ganalo. E é interesante porque hai especialidades con moito prestixio, imagínate, neurocirurxía, non? Pois iso ten como moito prestixio, cirurxía cardíaca. Claro. Teñen moito prestixio, pero é curioso porque pode que a ti nunca na vida che faga falta un neurocirurxán ou un cirurxán cardíaco. Sin embargo, sí ou sí vas a necesitar en algún momento da túa vida un médico de familia. Entón, sí que é certo que creo que arrastramos é posible unha creencia de outra época onde o médico de familia non tiña unha especialidade, non había médico de familia, era un médico xeral, ti acababas a carreira e exercías como médico xeral, non? Entón, seguramente, pois había moitas carencias, polo menos de inicio, que non digo que agora non as haxa, pero tes 4 anos de especialidade no que pois rotas por diferentes servicios, ves a moitos pacientes, estás tutelado e supervisado por persoas con experiencia que te axudan. Entón, creo que é diferente, non? Con respecto ao anterior. E é posible que a maior parte da xente pois non vexa esa calidade que pode aportar a medicina de familia. Tampouco a poden ver porque se a ti o médico che ten que ver en 7 minutos é que non hai calidade que ver. Eu levo traballando desde o ano... Empecé a residencia no ano 2003, non? O sea, levo 18 anos vendo pacientes. Eu me formei nun centro de saúde onde a calidade que se lle ofrecía a xente era impresionante. O sea, facíamos diagnóstico ecográfico no centro, tiñamos programa de atención á muller, tiñamos un programa do neno san, facíamos cirurxía menor, había sesións clínicas semanales, o sea, se publicaba, a calidade do que se lle ofrecía a xente era moi alta. Si ben é certo que o que eu teño presenciado é un deterioro paulatino desta calidade, porque non hai tempo para atender as persoas. A demanda creceu moito, o recambio dos médicos é precario, o recambio dos médicos me refiro porque moitas veces pois alguén está de baixa ou de vacacións e non se cubre, co cal ti tes que ver os teus pacientes máis os do veciño e demais, e entonces ao final a calidade, pois claro que se deteriorou. E a maiores, eso, hai unha problemática social que é invisible moitas veces, que o que fixo é que a demanda aumentara hasta niveles moi altos, que son moi dificilmente asumibles polo sistema. E se están facendo a costa da enerxía particular das persoas, é dicir, dos profesionais da saúde, non só dos médicos, da enfermería, psicólogo, bueno, todos os equipos interdisciplinares que traballan o persoal de administración de servicios, o sea, todo o engranaxe, non? Todas as persoas que ao final axudamos a que eso vaya para adiante. É dicir, o traballo de un médico de familia, digamos que non sempre era tan estresante ou tan atareado como é actualmente. É dicir, por exemplo, era o mismo o traballo que a intensidade do traballo que ti realizabas hai 15 anos que é agora. Antes era máis ou menos dixeches que non, pero supoño que habría un gran cambio, non? Por ese aumento da demanda. Claro, non era este nivel de estrés.
de feito, os médicos, xunto cos maestros, creo que son as profesións que máis síndrome de burnout teñen. Non era este nivel de estrés, era a nivel de traballo, porque xa che digo, todas esas cousas agora non se poden facer. Ou non se poden facer igual. Entón, ao final, claro, as horas que tes son as que tes, pero claro, como atendes as persoas? Cal é a calidade da atención que ti podes ofrecer, non? E, sobre todo, cal é o nivel de frustración que ao profesional lle xenera traballar en esas circunstancias. Exacto. Porque... O sea, ti non no teu día a día, pero é usual que ti no teu traballo ti ou compañeros teus se sintan moi estresados, pero en plan con un nivel de estrés tan alto que digan moi alto, necesito xa salir de aquí, descansar un momento. Sí, o PAC é unha realidade diferente, porque o PAC é un servizo de urxencias extrahospitalarias, ao final é certo que é unha cadena, non? Se a primaria non está ben, o PAC van a vir moitas persoas que veñen e que non virían se tuvesen unha boa calidade asistencial por parte do seu médico. Igual que non irían a urxencias do hospital. Entón, claro, é toda unha cadena, non? Ademais, a pandemia tamén afectou, porque o nivel de estrés co que vive agora a xente fai que o noso nivel de vulnerabilidade ante as cousas da vida baixa, o sea, temos un nivel de vulnerabilidade maior. Ante menos factores estresantes nos estresamos máis, non? Sí. Despois, creo que tamén outro tema moi importante do que se fala pouco é da escasa comunicación que hai entre os que están por riba de nós, os xerentes, e as persoas e os profesionais da saúde, non? Todos, sexa enfermería, vou a falar en xeral, non? Médicos, técnicos, auxiliares, todos. Hai moi pouca comunicación, entón eso tamén contribuye ao estrés, porque ti te enteras das noticias polo telediario, polo periódico, e hai unha sensación, antes falabas, vou no hilar tamén co tema do recoñecemento. Claro, o nivel de recoñecemento non é só na población, tamén hai unha falta de recoñecemento por parte das administracións públicas, porque cando a ti non che falan, non che teñen en conta. Cando non che teñen en conta, ti non sintes que pertences, e cando non sintes que pertences, eso xenera un malestar de fondo, non? Claro. Entón, aí tamén hai outro tema. Despois, tamén é unha cuestión presupuestaria. Hilando co tema do recoñecemento e do estrés, ao final, consultas están sobresaturadas porque non se sustituye moitas veces. Entonces, ti te vas de vacacións e cando volves tes todos os pacientes que non viche os días que fuche de vacacións. Sí. Entonces, ao final, claro, din, es que la atención primaria es la base del sistema, pero eso é unha frase que queda moi ben para os políticos, pero na realidade a base do sistema é ao que se lle adica unha partida presupuestaria maior. E desde que as xerencias se unificaron, pois a primaria lle queda o que non usa o hospital. Esa é a realidade. E a atención a enfermidade sale moito máis cara que a promoción da saúde, pero moito máis. Entendo. Sí, eso despois falaremos un pouco no teu proxecto de medicina de las causas, non? Falaremos un pouco dese, un pouco deso, do estilo de vida que de verdade se debería tratar ou ter máis, darlle máis importancia. Entonces, quería che preguntar sobre o que estabas dicindo. Crees que os medios de comunicación é como que non reflexan a realidade dos problemas que existen realmente? O sea, como que lle dan moita importancia a algunhas cousas, pero o importante non o dan a coñecer? Bueno, creo que a pandemia reflexou que os medios de comunicación non, a veces, non sei se de forma dirixida ou por inconsciencia, pero non axudan á calidade da vida das persoas, porque non poñen o foco en un diálogo constructivo, senón moitas veces en algo destructivo, de xeito que non se plantexan solucións ás cousas, senón que parece que se dan crónicas de sucesos. Con respecto á atención primaria ou á medicina de familia, pois os medios de comunicación
poderían ter unha labor divulgativa na promoción da saúde que penso que non a teñen, porque non vende eso, vende máis a farándula ou as catástrofes, que non Sí. digo que non as haya e que non teñan a súa importancia, pero están construindo unha imaxe da realidade que tampouco é real, é sesgada. Entón, non creo que axuden, desde logo a saúde mental das persoas non a axudan. Sí, eu creo que sobre todo a nivel de salud mental, sobre todo isto, vamos falando un pouco da pandemia, a mí parecíame increíble, tanto na época dura como un pouco despois xa cando se foi relajando un pouco. Eu creo que a mí cheguei un momento que era abrir o telediario, non, que se mira, e solo ver noticias sempre do mismo. Eu cheguei a un momento que dixen que non podo ver máis noticias do COVID porque se vexa que me deprima, é todo malo, e aumentan os casos aquí o día seguinte, outra vez, e iso é unha persona que xa, por exemplo, non este ben ou non este pasando por unha época boa, é que ainda o empeora máis. É como que as noticias sempre se centran no malo porque é como que o malo ten máis, por máis repercusión. Ao final é un negocio, o que buscan é aumentar ao máximo as súas audiencias e iso é o que chaman. Non sei cal é a causa, que non sei cal é o fin que ten, pero sí que de algún xeito, de feito, se usou un lenguaxe moi belicista, cando eso non era unha guerra, era un problema de saúde pública, non? Sí. Para mí foi moi interesante porque eu, pasada a parte máis importante, estiven en Suecia e ademais estiven con unha persona que traballa no que sería como a Consellería de Sanidade, ali non hai autonomías, entón é unha rexión do país que se chama Escona, non? E foi moi valioso para min, porque lá eu lle contaba cousas de como se estaba transmitindo a información aquí en España e tal, e me decía, claro, é que aquí o discurso non foi para nada ese, foi un discurso de que hai un desafío global e que todos temos que arrimar o hombro. Pero claro, nada que ver con isto es la guerra e hai que sobrevivir, ¿no? Sí. Entón, eso che coloca en un estado moi diferente para actuar, porque ao final o medo nos apaga o córtex prefrontal, o sea, se secuestra a amígdala e o que facemos é recurrir aos hábitos e os hábitos son basicamente de supervivencia. Supoño que habrá moita diferencia entre a sanidade que existe, o modelo de sanidade que existe en Suecia, era, non? Onde foches? Sí, estuve. Supoño que habrá moita diferencia comparado co español, non? Non sei se será... Sí. A ver, non o coñezo en total profundidade, pero sí que creo que eu canto máis viaxo, máis, non sei como dicilo, orgullosa me sinto do sistema sanitario público español. A verdade é que sí. Ali en Suecia é privado ou é público? Non, é público, pero hai moita parte de copago. Sí, sei. Estuve vendo información sobre eso, que ao final os copagos creo que ao final son altísimos, non? Teñen que pagar bastante por un servicio que aquí é totalmente público. Hai que adiantar a veces se adianta e despois se reaxusta o que se fai, os importes e tal. Sí. Entonces, eu creo que ningún sistema é perfecto. Creo que un sistema de saúde pública universal sin educación para a saúde das persoas tamén ten moitas dificultades, estámolas vendo porque está pasando o que pasa de aumento da demanda, non? Cando moitas das cuestións non son cuestións médicas, sino que son cuestións sociais ou estructurais. E entón, claro, hai que acompañalo de educación á poboación, non? Creo que eso é un bon tándem, que as persoas poidan acceder e que haxa equidade independentemente da túa orixe, pero tamén é certo que me gusta moito unha frase que di todo gran poder conlleva unha gran responsabilidade, non? Entón, claro, se eu teño o poder de acceder a un sistema sanitario tan bon, tamén teño que exercer eso con moita responsabilidade. E de esa parte non nos damos conta. Creo que en ese sentido somos, non sei como dicilo, nos quedamos atascados en el bebé, non crecimos ao adulto para darnos conta deso. O sea, estás te referindo a que como que non nos adaptamos, como que o sistema sanitario non se adaptou aos novos tempos, te refires?
Me refiro ao uso que facemos, non? Porque moitas veces balóns fora, botándolle a culpa ao sistema, a administración, aos profesionais, pero non facemos, non nos damos conta do que eso costa, de que se eu pido unha ambulancia, pasou hai uns días, por exemplo, eu iba cos meus fillos e con miña nai pola calle e entón, bueno, pois chamaran a unha ambulancia por un señor e despois o señor non quería ir na ambulancia. Entón, a ver, isto é un prexuicio porque eu non vivín a situación en concreto, non? Pero me levou a un fío de pensamento no que moitas veces non somos conscientes do que supón mover unha ambulancia. Non solamente a nivel de costes, que son altísimos, porque en calqueira país donde ti pides unha ambulancia e vai, eso costa un dineral, pero aparte de eso, de que se a ambulancia vai a ese lugar donde non se necesita, non pode ir a outro lugar. Imagínate que hai unha chamada por un infarto agudo de miocardio no outro extremo da cidade, non? Entón a ambulancia non está disponible. Porque o certo é que parece que os recursos son infinitos e eso é mentira, é engañar á población. Decirlle que tú puedes llamar a la hora que quieras, en el momento que quieras, que a disponibilidade é ilimitada, é faltar a verdad, porque non é ilimitada. E cada vez é máis limitada, de feito. Porque o que facemos nós é ofrecer servicios e cando os servicios os ofrecen humanos, teñen unha capacidade limitada para ofrecer os servicios. Claro. Entón, e gracias a Dios que sexamos humanos, porque cando a cousa sexa feita por máquinas no futuro non se sabe, xa prefiro non pensar en eso. No futuro xa non se sabe. sei a donde chegaremos como sociedade. Pois quería preguntarche un pouco sobre, porque cando se fala sobre eso, sobre o sistema sanitario que existe aquí en España, pois rapidamente sale o tema de largas listas de espera que hai tanto para unha consulta para ser operado ou para o que sea. Entonces eu quería preguntarche por que crees que se dan estes casos de que haxe listas tan largas de espera e parece que cada vez son máis largas. Cales dirías ti que son os factores que provocan isto? A ver, eu non son especialista en este tema, non? Quero dicir que ao final opinamos de cantidad de cousas das que non somos, non sei como dicilo, expertos, non? Sí. Pero, bueno, dicindo isto, que é así, non son unha experta no tema das listas de espera, hai como varios factores, non? Cando ti tes unha oferta, é a lei da oferta e da demanda, non? Cando a demanda é moi alta, a lista de espera ten unha cousa beneficiosa e é que a lista de espera ten unha máxima que é de equidad. É dicir, todas as persoas na mesma circunstancia se colocan no mesmo posto e entón, en función de esa, se distribúen os recursos que hai. Claro. O tema é que cando a demanda aumenta para os recursos que hai, esas listas de espera suben, non? Logo, habería que ir a hilar ao fino en que especialidades, en que condición suben as listas de espera, porque hai moitas, non sei como dicilo, moitos factores que están influindo en ese tema. Non solamente a oferta e a demanda. Tamén que a veces o propio sistema se volve, non sei como dicir, como algo pernicioso, non? Favorecendo as propias listas de espera pola súa estructura, cando o que supostamente está diseñado para non telas, pero a veces non é así, exactamente. Sí, o sea, é un problema moito máis complexo do que nos pode parecer desde fora, ou incluso alguén que traballe dentro, como a ti, sabe que é un tema moi complexo de abordar, que son moitos factores, non? É un tema complexo, sí. Vale, eu dentro deste, pues, cando estuve pensando sobre cal quería eu que podría ser os factores, entroume un pouco, pues, pensar no tema de cando sale a noticia sempre, pues, os MIR, non? E as prazas que se cubren e que non se cubren. Entón eu acordábame de unha noticia que vin de que como que a medicina familiar era unha especialidade que moi pouca xente ou tiña problemas para cubrir todas as plazas, era como que a que máis vacantes había
pero non se cubrían todas as plazas. Entonces, isto, por que me o sea, por que se pode dar a suceder? Sobre todo plazas rurales, intuyo, non? Que pase máis que en cidades. Seguramente sexa unha orixe multifactorial, como en casi todas as cousas non Sí, é só por unha causa, sino múltiples causas, non? Pero sí que é certo que a priori a medicina de familia, primeiro, é a especialidade con máis plazas, entón, sí. claro, é a máis numerosa. Uh-huh. Despois, é unha especialidade pouco atractiva porque ten pouco recoñecemento social e tamén pouco recoñecemento por parte da administración, porque ao final, si vas a cobrar o mismo, isto forma parte da pirámide das necesidades de Maslow, non? Cando ti Uh-huh. tes a supervivencia satisfeita e, bueno, e certas necesidades, ao final hai unha parte importante que ten que ver coa pertenza, non? E co sentimento de ser significante, de ser valioso. Claro. E ti, como médico de familia, cada vez te sintes menos valioso, porque os pacientes, pois eso, non tes recoñecemento por aí moitas veces, outras moitas sí. Quero puntualizar, porque un médico de familia que ten un cupo desde hai un montón de anos, que fai o seu traballo con toda a súa honestidade posible, tamén entendendo que é un ser humano e Claro, pode pode ter fallar. erros e pode a veces meter a pata, porque eso é así. Uh-huh. En xeral sí que creo que cando é así sí que hai certo recoñecemento, pero o que é a nivel social, como ente, pois Uh-huh. creo que aí non, hai especialidades xa que antes falamos con moito máis recoñecemento social. Tamén é menos recoñecido a nivel da administración, polo que dixemos antes, porque se enchen a boca dicindo que é a base del sistema, pero a base do sistema cada vez se lle dedica menos Menos recursos. partida presupuestaria. E tendo en conta que vivimos nun sistema capitalista, no sistema Xa. capitalista o capital é o que lle pon valor ás cousas. Se hai pouco capital, Uh-huh. hai pouco valor. Entón, na realidade, máis alá das palabras, nos feitos, se lle está dando pouco valor. E despois creo que hai tamén outro tema, ten que ver, o comentábamos, non? Ten que ver, si eu vivo, a maior parte da xente vive nas cidades, da xente me refiro aos profesionais sanitarios, viven en cidade. Si teñen que marchar ao rural, teñen unhos gastos engadidos de Claro. tempo, de vida, de desplazamento, Desplazamento. e tamén de asumir responsabilidade. Porque, claro, non é o mismo ter unha emerxencia que te chamen en un aviso por un accidente de tráfico, por un Uh-huh. infarto agudo de miocardio, por un edema agudo de pulmón, por un paciente inconsciente con unha parada cardiorrespiratoria nunha cidade onde o hospital está a 5 minutos, que che chamen, pois como a nós, que nos poden chamar en Zas, que temos o hospital a veces a 45 minutos. Entonces, claro, non é o mismo, non tes que asumir a mesma responsabilidade. Uh-huh. Sin embargo, eso non se reflexa na túa nómina. Cobra o mismo un médico que traballe na cidade que un médico que traballe no rural, cando a repercusión individual que ten é moi diferente. Uh-huh. Isto, aínda así, hai moita xente que vocacionalmente lle gusta a medicina Sí. rural, porque ten moitas outras cousas que non son tan prácticas, pode que sexan máis, non sei como decilo, máis de corazón, non? Do médico de antes que coñecía a familia, que iba a túa Uh-huh. casa e que te acompañaba, casi che traía ao mundo hasta que morrías, Eu non? creo que eso como que se está perdendo un pouco, ¿no? Como que sería moi Claro, importante é que... a idea romántica de por que moitos de nós nos fixemos médicos de familia. Pero que pasa? Que a realidade é que tampouco podes facer esa medicina, Xa. porque si tes 50 e pico pacientes nunha mañá, é que non podes facer eso, aínda que queiras. Entón, ao final, cal é o beneficio? Ningún. Pois, co cal costa traballo coller esas plazas. Eso tamén tendo en conta que desde o punto de vista práctico este ano eu, a verdade é que como fixen o MIR xa hai moitos anos, pois me queda un pouco lonxe, pero este ano a elección foi telemática e Sí. eso teño
teño moita relación interxeneracionales con médicos que se van a xubilar e con xoves médicos de familia. Entón comentaba que era un caos, porque non podían ver a tempo real as plazas que quedaban, o sea que foi, aparte, un problema, non sei como decirlo, logístico tamén, parece ser. Sí, entendo. Entonces, un pouco tamén seguindo con isto de, pues de tantas plazas que quedan sin cubrir e tal, gostaria de preguntarche unha cousa porque estuve lendo e vi algunhas noticias que no caso en Andalucía, creo que tamén estaban intentando ver se se podía implantar en Madrid, que era a sustitución, pois eso, de médicos de familia, de zonas que igual pois unha persona pois quería ir á consulta nese momento non se encontraba ali un médico de familia por lo que sea, e eles pois tanteaban a idea de que un enfermero pois como poideran levar esa labor, non sei se totalmente a labor ou só pode ser a parte administrativa, pero que opinas desto? De que, por exemplo, se este intentando levar a cabo esta idea? Porque eu vin que había moitas críticas hacia isto. Pois o que opino é que eso é ir eso é facer, vou usar o meu símil, que é un pode facer medicina do síntoma ou pode facer medicina das causas. Cal é o síntoma? O síntoma é que hai un oco por cubrir. Sí. Cando ti o ves así, pode ser que os xerentes do sistema vexan un oco. Non están vendo o que hai detrás dese oco. De feito, é interesante porque hai pouco lín un estudio donde manter o mesmo médico durante 15 anos aumentaba a taxa de supervivencia e a posibilidade de non ter que acudir a urxencias dun hospital. O sea, é tan importante ter unha continuidade na atención sanitaria hasta ese punto, que tes máis risco de morrer. Entonces, claro, non se trata solo de ocupar un oco. Sí. E despois, por suposto, quen ocupa ese oco, non? Claro. Porque unha enfermeira, un enfermeiro, non é a súa función esa. Tampouco alguén do personal administrativo. O que sí é certo é que hai un problema na atención primaria e é que cada vez se burocratizaron máis os procesos. Eso sucede o mismo na ensinanza. Os meus amigos mestres se queixan exactamente do mismo. O que fixemos é complexizar as estructuras de xeito que nos pasamos medio día cubrindo papeles. Entón, sí é certo que ese tempo no que eu me estou dedicando a cubrir papeles, pois non estou atendendo aquelo para o cal o propio sistema invertiu cartos en formarme, que é atender o problema de saúde das persoas e de enfermidade. Entón, é posible que o que haxa que iré a causa. Por que burocratizamos tanto o sistema? Por que estamos creando unha rede estructural tan complexa chea de papeles e papeles e papeles? Eso realmente está impactando no benestar e na saúde das persoas? Ou non? Ou nos está complicando a vida a todos? Entón, ese é un tema. Outro tema é, ti como xestor estás facendo unha boa previsión de plazas? Eles, os xestores, xa sabían que hai un problema, o sea, xa, o sabían os de hai 20 anos e o teñen que saber os da hora para dentro dun montón de anos, para dentro de poucos anos. En 5 ou 10 anos hai un montón de médicos de 55 anos que están para xubilarse. E están tendo en conta eso a hora de xenerar profesionais da saúde? Ou o que van a facer é fletar avións a Hispanoamérica ou a outros países e traer a personas aquí cando os que hai aquí que queren traballar en el. Quero dicir, e non estou dicindo que todo o mundo ten dereito a traballar donde queira, pero que sentido ten eso? Que política estás facendo ti? E se estás facendo esa política, sé honesto e dillo a xente. Dille, no, mire, es que yo estoy apostando por esta manera e veremos a ver o que pasa. Pero que o que está pasando é que isto non se visibiliza, non, de algún xeito. Hai un oco e hai que cubrir o oco, pero con quen se cubre o oco? O se cubre con personas coa súa especialidade adecuadamente formadas, se está facendo unha previsión a longo plazo, a medio plazo e a corto plazo. Que medidas se están tomando? Eso se lle está comunicando aos profesionales?
porque esa é outra. Eso tamén ten que ver o fío co tema do estrés, non? Cando ti ves que vas nun barco e o patrón do barco non sabes para onde te leva, pois vas no barco un pouquiño A ver que pasa. a ver que pasa un pouquiño e entonces o millor en canto o barco fai un quiebro dices yo me largo del barco, que iso que está pasando, outras cousas das que está pasando, non? Que moitas persoas non poden máis con isto, porque non ven trazas de que a cousa millore, o que ven é o que eu che conto, que nos 18 anos que eu levo, pois cada vez a cousa vai lamentablemente a O peor. sea, para cerrar ahora ese tema e pasar para o teu proxecto de medicina das causas, crees que o que están facendo ahora máis pode ser poñer como parches a corto plazo, claro, sí. para aún sabendo que despois no futuro van ter un problema pois coas jubilacións e ca falta de estudiantes preparados para... Totalmente. Eu penso que hai dous temas no que habería que facer. Isto que vou dicir ten que ver coa causa, non? Sí. Hai que facer un pacto de Estado, independientemente de quen goberne, que a educación e a saúde. O sea, a medicina e a saúde son, e a educación son como pilares fundamentales dunha sociedade. Sin duda. Entón, hai que facer un pacto de Estado donde, independientemente de quen goberne, hai que tomar medidas a corto, medio e largo plazo. Que non pode ser que todo o mundo este escurrindo o bulto para que lle toque o seguinte. Sí, pasa en todos os sectores. Como usuaria, desde fora e coa información que teño, como traballadora, é o que vexo. Pois está moi ben que estes problemas que hai, pois alguén que traballe desde dentro con esta situación pois poida dar voz. Xa vin que te eches nombrando varias veces as causas, síntomas. Entón, aquí xa vamos a empezar a hilar para facer a última parte do podcast co teu proxecto de personal de medicina de las causas, que a podedes, por certo, seguir en Instagram, se non me equivoco é @medicina de las causas, todo xunto, non? Se non me equivoco. Sí. Que isto me lenda, a verdad, que publica contenido moi interesante, hai que dicirlo. Eu estou me dando un vistazo, estou aí, pues todo, tamén vin que estabas ahora co tema dos hábitos, que tamén falaremos despois. Así que, pero primeiro, creo que para que a nosa audiencia que te escoitando isto entenda que é o proxecto, que como explicarías ti, como xurdiu isto, esta idea? Pois creo que xurdiu, hai emocións que teñen moito poder e moita enerxía, que teñen moi mala prensa. O enfado, a ira é unha delas, non? E tamén o medo, que teñen mala prensa, pero son enerxías moi poderosas cando se vehiculan hacia o positivo. E medicina de las causas nun sentido un pouco o resultado de canalizar esas dúas emocións. Ira ou enfado, por qué? Pois polo que acabo de contar, porque un ve que hai algo que é bo, que é valioso e ves que o estás deixando, é como unha planta, non? Ti, pois unha planta, a planta é bonita, é fermosa, dá flores, e de repente deixas de alimentar a planta, non lle botas auga, non lle botas nada de alimento e a estás deixando morrer. E claro, para o xardineiro que lle gustan as plantas, cando alguén deixa morrer a súa planta, sufre, non? Entón, medicina de las causas xurde un pouco para canalizar esa frustración. E tamén o medo no sentido de que ao final cando non pode facer as cousas nun lugar e ten cousas para compartir que lle parecen importantes, cando está vendo que todo está dirixíndose cara a tratar os síntomas, non sei como a palabra ahora se me atascou, poñerlle parches en forma de fármacos aos problemas cando non se vai á orixe, cando eses fármacos tamén teñen moitos efectos secundarios. Claro. E son ineficaces moitas veces, pero non se cuestiona eso. E ademais era como ter un altavoz no que poder canalizar toda esa deriva que eu, de algún xeito, non sei se porque son un pouco romántica ou utópica, pois vía que peligra, non? Sí, porque é un pouco a medicina, cando penso como que ti vas a un médico que teóricamente é un profesional da saúde, pero ao final o que fai o médico por carga de traballo, estrés, por diversos factores que ten, é como que ao final ti vas ali para que che recete algo, ¿no? Para que che recete algo que che solucione o problema,
pero é como que un profesional da saúde pois debería ter ese tempo tamén para enseñarche pois hábitos ou como cambiar para ti mellorar a tua saúde e non ter que acudir ali, sabes, non ter que acudir para que che den un medicamento, senón acudir, dache pois ese medicamento ou que sexa, pero ademais enseñanche, oye, como podes evitar que isto pase, non? Entón é un pouco tamén... Aí hai varios temas que é moi interesante isto que dis. Sí. E a vez hai que como que desgranar a madexa en varios temas, non? Sí. Por un lado, non hai que obviar a cuestión da estructura da sociedade. Tal e como está montada a sociedade te dirixe a poñer no centro a túa capacidade productiva. Eso é o que tes no centro da túa vida. Sí. Entón, cando aí está o centro, a veces é difícil mirar os hábitos. Porque incluso querendo, se che complica o chiringuito. Sí. Eu digo a veces, porque a mí me consultan moitas veces personas que sí que se queren facer cargo. Hai varios tipos de personas. Hai personas que queren a inmediatez, para cal tamén nos programaron socialmente, non? O clic, el me gusta, si tiene dudas, consulte a su médico farmacéutico, que puxeron tanto tempo na televisión, non? Para cualquier asunto, consulte con su médico farmacéutico. Eso se che queda na cabeza, para cualquier asunto. Sí. Eso significa que ti non tes capacidade de raciocinio nin de discernir se el asunto requiere dun profesional da saúde ou ben ti podes xestionar o asunto. Entón, xa non tes nada que xestionar. Colles o teléfono ou vas ao centro de saúde e se xestiona así, non? Entón, hai varios temas. Hai persoas que non se queren facer cargo. Hai outras ás que lles gustaría facerse cargo. Sí. E entonces empezan a indagar e a buscar en internet, non? E entón, a veces, según quen a reciba do outro lado, hai profesionales da saúde que lles parece mal que os mismos enfermos lles cuestionen. Porque é verdade que hai tanta información a través das redes sociais. Agora, a autoridade non ten que ver coa túa formación, coa túa capacitación, ou polo menos non a tes que acreditar. Ten que ver co número de seguidores que teñes. Ou as veces que se visualicen os teus vídeos, non? Entón, claro, hai moita información. Entón, esa información lle chega ás persoas. E esas persoas a veces lle trasladan aos médicos. A veces eses médicos, que son persoas, tampouco están de todo actualizados, porque o certo é que no programa da nosa especialidade non se dá nada sobre saúde. Iso é a verdade. É que é increíble. A verdade é que se estudia sobre enfermidades, pero, mira, hai unha asignatura cuatrimestral optativa de nutrición. É dicir, que podes acabar a especialidade e non ter nin idea sobre nutrición. Non se estudia nada sobre cambio de hábitos especificamente, sobre como axudar as persoas coas adiccións, por exemplo. Non se estudia nada sobre actividade física, exercicio físico ou deporte. Non se estudia sobre inteligencia emocional, xestión das emocións, se estudia sobre enfermidades. Entón, claro, non sabes nada sobre saúde, non sabes nada, non é verdad. Pero se non tes coñecementos actualizados, se non tes unha formación específica sobre medicina do estilo de vida, porque non a tes. É que esa é verdad, eu cando rematei non a tiña. Increíble. Entón, que é o que vas a facer? O que vas a facer é recetar, porque non sabes facer outra cousa. Non tes tempo, primeiro, non tes tempo. Se tes tempo, tes coñecemento. Entonces, para poder facelo necesitas coñecemento e tempo. E esas dúas variables non sempre están. Tamén necesitas un paciente predisposto. Xa. Porque pode ser que o paciente non estea predisposto, porque o paciente quere ir ali, que lle den unha pastilla e non ter que facer máis. Outro día falaba eu con miña nai, porque miña nai tivo un ictus hai un tempo, e entón eu lle ando sempre encima co tema da rehabilitación, non? Que ten que ir a fisioterapia, que ten que tal. Sí. E entón, eso lle costa horrores. E entón eu lle decía, claro, pois te imagínate que as pastillas da tensión, en vez de tomalas todos os días, as tomas cando teñas gana. Ela ten claro que ten que tomar as pastillas da tensión todos os días. Pero a ir á rehabilitación ou a fisioterapia, si ten ganas. Claro, si ten ganas, pois non podemos... Entón, eso tampouco está integrado dentro das persoas, que, como decían na serie esta cando era rapaza, la fama cuesta.
Es que a veces curarse, hai que currarse para curarse. Claro. E outra cousa, a veces, que isto tamén o quero dicir, é que é estructural o problema, e iso tamén é un temazo, porque imagínate alguén que sí que se quere currar, e entón ten que facer exercicio, ten que tomar o sol, pero é que traballa 14 horas ao día. Claro, non ten tempo. Claro. E é que esa persona despois encima ten 2 problemas. Antes só tiña un, que eran os seus hábitos. Agora ten 2. Os hábitos e a frustración de non poder cambiar porque a propia vida, a propia estructura que diseñamos seres humanos, en vez de poñela ao noso servicio, nos está perxudicando. Sí. Porque en teoría nos dixeron que la tecnología, imagínate, non? Miña nai, bueno, non sei, eu igual son máis maior que a ti, bastante máis maior que a ti. Imagínate a tua avoa, non? Que o que supuxo ter unha lavadora na súa casa, pasar de lavar a frotar nun pilón comunitario a ter unha lavadora na casa. Supostamente, cada vez íbamos a ter máis tempo libre, porque temos máis aparatos que nunca. E a realidade... Totalmente o contrario. É que non é certo. Entón, como non nos estamos dando conta de que o que estamos facendo non é poñer a estructura ao servicio da vida das persoas, sino nos estamos nós a nós mesmos facendo... condenándonos a ser esclavos da propia estructura. Sí, creo que eso tamén o estaba falando porque, por exemplo, a nivel de educación, tamén é verdad que a un alumno se lle prepara, pero prepáraselle para ser bo cando chega unha presa e traballar ben a ser productivo. Que nin así se lle prepara ben para eso, pero ese é outro tema. Pero o programa é preparalo para eso. Pero despois outras cosas tan importantes como a xestión das emocións ou ter vos hábitos, como decías ti, ou temas así importantes para a salud, é que non se lle prepara para nada. Prepáraselle para eso. A educación é aprender para traballar. E a veces o que pasa é que nos polarizamos no lado contrario, porque mira a xeneración dos ninis, que non querían nin eso, nin a outra cosa. Xa. Cando, para min, a cuestión fundamental é que se nos preparara para a axuda mutua, para conseguir facer do mundo un lugar máis habitable, máis vivible. Con eso todos teríamos unha función. Tampouco creo que teña sentido non facer nada, nin non sei como decilo. Eso non che fai ben a nivel emocional. Non ter un propósito na túa vida ou unha vocación, ou non compartir nada con ninguén, ou non, eso tampouco nos fai ben porque somos seres sociales. Entón, para min, é como volver ao camiño do medio, non? E de algún xeito entrelazar isto, sacar conclusións. Cando un avión se estrella, hai unha caixa negra que unhos señores a levan a un lugar e sacan conclusións. E entón amañan o que estivo mal para que a próxima vez o avión non falle, non teña ese fallo. Eu o que sinto é que fai falta unha reflexión profunda realmente a nivel macro, pero tamén a nivel micro, sobre todos estes temas que parece, non sei, que ao mellor non son tan trascendentales, pero que para mí son moi importantes, porque ao final, se un non se sinte ben, se un non ten enerxía vital, se un non ten un mínimo de entusiasmo na vida, non é unha boa vida realmente a nivel de calidade de vida. E tamén outra cousa é que non hai que vivir a vida como din as autoridades externas ou os youtubers ou os influencers, que iso tamén é outra. Porque agora se está as redes sociales uniformizando un paradigma donde te din como tes que vivir. Eu non creo en eso. Creo que cada un ten que vivir a súa vida. Pero claro, vivir a túa vida sendo consciente, libre, é ben complicado. Sí, o tema das redes sociales sería increíble porque personalmente eu cheguei ao momento que por exemplo, en Instagram, que era así, pero xa fai tempo, que eu momento eu vi Instagram e decía, eu flipaba, porque eu igual estaba tirado na cama vendo eso, e miraba Instagram e xente viaxando en 40 países, pasando puta madre, comendo ben, non sei que, e houve un momento que dixen, mira, creo que vai ser mellor, de feito, se instalei mi Instagram, e foi unha decisión, de verdade, que estuve bastante orgulloso, pero bueno, o tema das redes sociales, agora, para os últimos 10 minutos do podcast,
sería, bueno, podrías alargar esto porque el tema de redes sociales es un tema para outra muy amplio, pero conversación. para un próximo podcast, se queres vir Mira, para falar sobre isto, sería increíble. Dime, a dime. mí me axuda algo que é moi, o sea, para os hábitos e que creo que se pode aplicar a todo, non? Sí, Porque as mira, redes sociales tamén se convirten en un hábito. sí. Entón, Perdona, Estefanía, vou decir que para cerrar esta parte do podcast, porque xa para tamén poder falar desto, de falar un pouco dos hábitos, de que pois poder falar un pouco de a importancia dos hábitos, hábitos que ti consideras que podría levar unha persona, pero hábitos saludables que podría levar. pois, con isto dos hábitos, a min hai unha pregunta que non é miña, que é dunha psicóloga que se chama Inma Puig. Ten un libro interesante que é La revolución emocional. Hai unha pregunta que para mí foi moi importante, que máis que decir que este hábito é bueno ou malo, porque iso che coloca nunha dualidade que a veces é un pouco perversa, é que me dá e que me quita. Porque unha rede social che dá cousas e che quita cousas. Comer un produto procesado de mala calidad, vamos a decir un donut, por exemplo, un donut industrial, che dá cousas e che quita cousas. Non é nin bo nin malo, solo é que che dá cousas e che quita cousas. Entón, desde esta perspectiva, cales son os hábitos saludables? Para min hai que mirar o longo plazo. Que pasa? Que o noso cerebro está diseñado para o corto plazo, a priori. Que parte do noso cerebro? Pois a parte máis límbica, máis primitiva, non máis emocional, o da recompensa inmediata. Esa parte está diseñada para o corto plazo. A nosa parte máis evolucionada, a corteza, o neocórtex, o córtex prefrontal, son máis evolucionados e esos están máis diseñados para pensar no longo plazo. Entón, ti eres como queremos vivir? Cortoplacistamente ou longoplacistamente? Entón, eso é unha decisión personal. Por eso xa non me permito nin decir cales son os hábitos saludables ou non. Todo o mundo xa sabe cales son os hábitos saludables no longo plazo. Non hai que descubrir a pólvora. Pero ti que queres? Ti queres calidade de vida ou queres placer inmediato sin máis cuestionamento? Aínda así, aínda que sexas unha persona que basicamente se mova no placer inmediato, tampouco isto é unha lei fixa, porque desde o punto de vista biolóxico, os hábitos saludables teñen moito que ver coa coherencia interna. Mira, hai un tempo din un taller para xente maior en unha fundación que se chama Tegal, que se alguén me está escoitando, fan unha labor encomiable, e aprendín moito desas persoas maiores. Unha vez unha muller, despois de explicarlle sobre alimentación de proximidade, local, de temporada, libre de fitosanitarios, de falarlle de actividade física, de camiñar, de falarlle de ir aos ciclos de luz e oscuridade, de respetar a naturaleza, de falarlle de respirar conscientemente, inspirar. De todo bo, todo hábitos vos. Todos os hábitos. Despois de todo eso, ela me dixo, pues mire, yo, además eu vou decir en castellano porque ela me falaba en castellano, yo no sé si tienes razón, porque yo en mi familia tengo dos ejemplos. Está mi tía, que nunca en la vida dio un paso, porque tenía chofer. A las 6 de la tarde se tomaba todos los días un chupito de whisky y se fumaba un habano. No tuvo hijos y duró, pero muchas amigas, dijo, no tuvo hijos, pero muchas amigas. Y duró hasta los 89 años. Y luego está mi madre, que tuvo 6 hijos. Comió toda la vida las sobras de los platos de los 6 hijos. Traballou como unha mona no campo. Nunca bebeu nin fumou. E durou hasta os mismos 89 anos. Entonces, pois ese día aquela muller non sabe o favor que me fixo, porque aquel conto me levou a min a replantearme tamén o meu propio discurso, non? A darme conta de que na saúde hai algo que a veces non temos en conta e é moi importante, e é o que Antonovsky chamou o sentido de coherencia.
que é se nós na nosa vida sentimos que as cousas teñen sentido, se nos sentimos capaces e con recursos de sair adiante, si o que facemos está alineado co isto que está moi de moda agora, non? O pensamento, co corazón e co intestino, que representa as nosas accións. Cando nós somos coherentes na nosa vida, non sei se vamos vivir máis ou menos, pero sí que vamos a vivir mellor. O sea, hai que ter claro os teus obxectivos na vida e como queres vivir ti feliz para despois facer os hábitos, non? Despois sí que é verdad que temos que darnos conta que no século XXI estamos en un contexto sociocultural que non está primando a saúde das persoas, que temos alimentos de mala calidad, que temos oxíxeno de calidad regular, que cada vez levamos unha vida máis sedentaria e non estamos diseñados para eso, porque senón seríamos unha planta, non teríamos pernas, e que ademais somos seres sociales. Estamos deseñados para vivir en comunidade. E aprendemos a autorregularnos emocionalmente por conexión con outros seres humanos. De feito, hai un estudio, que xa non me lío máis porque eu me lío bastante, hai un estudio do que quero falar, que é un estudio, é dos estudios prospectivos máis grandes que se fixo na idade adulta. Me parece que vai polo cuarto director do estudio, porque empezou en 1919 e dura hasta hoxe. Mi madre. Ese estudio intentaba predecir que factores eran determinantes para a calidade de vida na idade anciana e estudiaban as persoas desde que tiñan 50 anos en adiante e tamén antes dos 50 anos. E en ese estudio se veu que non eran nin as cifras de colesterol, nin as cifras de glucosa, nin as cifras de tensión arterial as que condicionaban que as persoas chegaran con mellor en mellores condicións á súa ancianidade, senón a calidade das relacións humanas que tiñan. Ter relacións, o sea, que se a ti che pasa algo, teñas a quen pedirlle axuda. Saibas que hai persoas que se preocupan por ti e que te queren. Entón, eso tamén é importante darnos conta, non? Que todo isto dos hábitos e tal é moi importante, pero non podemos deixar a un lado que somos humanos. E ao final, a parte pois máis emocional, creo que é o que nos toca abordar na actualidade, tamén nos pode desgastar incluso físicamente, non? Supoño tamén. Desde logo. Hai moitos estudios que correlacionan incluso tipos de personalidade con enfermidades. Por exemplo, no cáncer hai bastantes estudios con respecto a eso, ¿no? Con decir que un estado emocional positivo pode influir hasta na velocidade de cicatrización dunha ferida quirúrxica. Sí. Sí. Poidoche pasar o link do estudio. Increíble. Ostras. Claro, é que non estamos parcelados. O sea, pensar que a mente cos seus pensamentos, coas emocións e o corpo e tamén a parte como máis espiritual, ou non falo de religión, sino do sentido da vida, que todo eso non forma un todo, é algo que non ten sentido. Porque cando a ti che doe unha rodilla, a ti non che doe unha rodilla, un xonllo aislado, a ti che doe a rodilla de Iván, coa vida de Iván, coas creencias de Iván, cos hábitos de Iván, o sea, é que non se che estropea a rodilla como algo separado de ti. Entendo, todo como un conxunto, non? Claro, de feito, é que eso eu o vexo moito en consulta. Unha persona nova, por exemplo, que empeza a doerlle unha rodilla e entón un pode dicir, pero é unha rodilla, non tiene tal, pero esa persona lle supón un mundo esa rodilla, porque a mellor le encanta facer deporte, resulta que non pode, e como non pode facer deporte lle cae o ánimo, e ao mellor ten que coller a baixa, e entón xa non ten un salario moi alto, se colle a baixa xa non lle dá para pagar o alquiler, é que claro, non é unha rodilla. É unha persona que ten unha rodilla. Sí, é un pouco un exemplo, un pouco, non tonto, pero cada facho, sobre todo de facer deporte, que che de rodilla, e agora estou empezando a ser unha persona, hai que dicilo, pouco deportista, pero gusta o fútbol e gusta, por exemplo, practicar fútbol, e agora que por fin dixen eu, vou poñer en serio, vou poñer a facer deporte, volver a xogar fútbol outra vez. Empecé agora este mes, en 3 semanas, este último entrenamiento,
pois non sei ainda que teño, porque teño que ir mirar, pero na zona do gemelo empezou a doer e xa non podía correr. E dixen eu, jova, ahora que me poño despois de 4 anos a poñerme en serio, e ás 3 semanas xa estou medio coxo que xa teño que parar. Entón, O que pasa, é un conxunto. É ao final un claro, dolor como calquera, pero que te pode desanimar por un objetivo que tes ti. efectivamente. O tema tamén hai que darse conta que pasamos de 0 a 100 moi rápido. Isto é como pretender subir ao Everest sin ter fondo. Tal cual. Pois sí, pois eu, Estefanía, non sei que pensas ti, pero creo que quedou, a verdad, porque xa levamos unha hora, creo que quedou, a verdad, un podcast bastante interesante. Non sei, ti pensaxelo ben? Pode serme Sí, sincero, non pasa guai. nada. Son moito rollo. Pois non, que va, perfecto. Eu xa chego, estuve atento porque me pareceu interesante todo o que dixeches. Entonces, eu creo que se algún día no futuro pois surxe outro tema pois actual ou así, creo que és unha candidata perfecta para volver a para preguntar sobre eso. A min, de verdad, que me encantou e nada, darche as gracias por darme a oportunidade de terte aquí de invitada. Pois nada, encantada e gracias a ti que me gustou moito coñecerte. Con eso da rodilla non sei onde vives, pero igual hai unha xente que fai entrenamento personal que se chaman ATP, Sí, seguramente che veña ben mirar aí. sí, teño... Porque seguramente sobrecarga, o sea, o gemelo está respondendo a unha sobrecarga. Eu creo que sí. Claro. Sí, pode ser. Pois tiña varias teorías desde que podía ter ciática e non sei que. Teño moitas teorías, a ver, teño que mirarme esta semana, pero bueno, nada, unha vez máis. Necesitas algunha orientación en eso, tamén xa podo dar, Podo pasar un pouco consulta entonces mañán. Colleme cita aí, mañán pásame. Bueno, sin cita, podes ir sin cita. Vale, Estefanía, pues de verdad, moi encantado de ter este podcast e nada, espero que no futuro poida volver a falarnos tamén outra cosa. Moitas gracias, de verdad, por vir. Un bico, chao. Converseiros, converseiras, converseires, hasta aquí ya el segundo capítulo de Conversas. Espero que os haya encantado el podcast y que lo haya disfrutado en lo máximo posible. La siguiente semana, recordad, domingo a las 7:30, 19 2.30. Nuestro invitado será Javier Acción, asesor financiero en A Coruña, y con él conversaremos un poco sobre cómo podemos manejar nuestras finanzas personales y de la importancia del ahorro y de la inversión a largo plazo. Ya sabéis también que podéis seguirnos en nuestras redes sociales, las cuales podéis encontrar en la descripción de este capítulo, y os pedimos por favor si nos podéis dar un poco de amor en ellas para mantenernos motivados y seguir mejorando la calidad de este podcast, y también poder traer nuevos y mejores invitados. Nos vemos la semana que viene, domingo 7:30, siempre domingo 7:30. Un saudiño y abur.